Bos días a todos e a todas. A verdade, querría comenzar esta intervención pois en sinal de loito polos mineiros que onte perderon a súa vida, polo menos así o queremos facer dende a Alternativa Galega de Esquerda e solidarizarnos coas súas familias e, por suposto, con todos os seus amigos e amigas. En segundo lugar, indicar no marco no que se contextualiza esta norma que ven explicitado con claridade na propia memoria que a xustifica. A memoria que xustifica esta norma, e vou a citar literalmente, di: a razón principal do desenvolvemento das reformas administrativas encóntrase no redescubrimiento, na afirmación e na difusión do liberalismo, que levou ao auxe do mercado, da empresa e do dereito privado. Señor Rueda, efectivamente, esta parte da memoria, este parágrafo, indica o contexto normativo, lexítimo políticamente, no que vostedes inciden esta norma, pero, aínda que lexítimo, dende o seu goberno da Xunta de Galicia, dende logo combatido por a Alternativa Galega de Esquerda. Combatido tamén por dous marcos competenciais que serían claros e que debemos ter en conta. Esta norma, aínda que o seu título fala da racionalización do gasto público e semellaría que teria oportunidades importantes de mudar ou mellorar o procedimento administrativo ou mesmo achegar a administración pública á cidadanía ou mesmo facilitar a propia xestión pública ou mesmo mellorar os servizos públicos que prestamos, este non é o objetivo real da norma. O objetivo real da norma é, efectivamente, este auxe do mercado no que a xestión do Partido Popular está inmersa e nunha vocación unívoca e altamente reaccionaria por parte do Partido Popular, como é a traslatio do artigo 135 do texto constitucional, o principio de estabilidade orzamentaria e imposibilidade de déficit ou mesmo déficit cero, a todas aquelas normas que vostedes introduzan na súa escasa producción legislativa. Digo escasa nesta materia en particular. E por que dicimos isto? Porque moitos dos seus preceptos fixan incluso de xeito incorrecto na técnica xurídica como obxectivos da propia xestión pública, da propia prestación de servicios públicos, efectivamente, a estabilidade orzamentaria. Non sei se García Enterría, se estivese aquí, podería calificar o que está acontecendo, pero seguramente isto chirría na técnica do dereito administrativo e mesmo tamén na técnica do dereito en xeral, porque un obxectivo da administración pública ten que ser, efectivamente, acadar mellores prestacións públicas, mellor conservación de bens e servicios, en todo caso, servicios públicos de calidade, pero non pode ser un obxectivo, como se enumera en moitos dos preceptos desta norma, efectivamente, a estabilidade orzamentaria, ni moito menos as achegas que teñen que ver co déficit público. Por tanto, deficiente técnica xurídica, pero tamén algunhas cuestións que queremos esbozar. Nos non compartimos, señor Rueda, que esta norma non conte co informe expedido polo CES. Xa leemos o que di a memoria e como xustifican vostedes a carencia dese informe. Mas nos insistimos que, tratándose da administración pública, dunha materia que pode supor o 20% do PIB galego, dende logo non compartimos en absoluto que careza dese informe expedido polo propio CES. E tamén queremos poñer en realce que esta norma non conta, non acada, a aprobación dunha parte absolutamente necesaria, imprescindible, sensible, como son os traballadores e traballadoras do público, é dicir, esa voz que executa a parte sustancial dos servicios públicos. Dende logo, se fixeron achegas nesa mesa de negociación que vostedes tiveron en agosto, e todas e cada unha delas, agás un pequeno matizo que despois falarei, foron absolutamente rexeitadas. Por tanto, non é menor que os sindicatos digan non a esta norma, porque, insistimos, sin lugar a dúbidas, os traballadores e traballadoras, o personal do público, saberá ou algo terá que dicir sobre a prestación de servicios públicos. Pero tamén dicía que é interesante examinar se esta norma é necesaria ou é prescindible.
decir, diante das prioridades que temos, se esta norma vai axudar a cambiar a realidade da administración pública do noso país. E nos creemos, sinceramente, señor Rueda, que esta norma, tal e como está concebida, polo menos nos seus primeiros capítulos, agás o cuarto, que é o que ten, digamos, que eses obxectivos fundamentais que vostedes queren introducir a norma, este liberalismo no mercado do que fala a exposición e a memoria justificativa, efectivamente, o resto dos dous capítulos son prescindibles. E son prescindibles porque xa hai dúas normas que con absoluto rigor, unha de carácter estatal, a Lei de Contratos dos Servicios Públicos, pero outra tamén, a propia dos FADA, feita por vostedes mesmos, a Lei 16/2010, da 17 de decembro, que de algún xeito xa falan destas cuestións. Pero particularmente, todo o que ten que ver con os preceptos que vostedes incorporan na norma relativos a pois, a axilización de trámites, a innovación, a alta tecnoloxía na introducción da administración pública, a participación da pequena e mediana empresa, o acceso sen coste á propia información, suma e sigue, xa está contemplado en moitos dos preceptos da Lei de Contratos do Estado, particularmente no artigo 22 dous concentrado nesa propia norma, se ven é certo que vostedes empregan bastantes preceptos para, digamos, que engrosar unha norma que, insisto, ten un obxectivo final que se reflicte no capítulo 4 da mesma. Así é que vostedes no artigo 4, no artigo 19.3, no 20, no 21, 22, 93, suma e sigue, insisten nunha serie de cuestións que xa están nunha norma e que non son necesarias introducir aquí. Pero, en segundo lugar, señor Rueda, nos non estábamos aquí cando vostedes redactaron a los FADA, ni moito menos. O que sí que podemos facer un balance da los FADA e o que sí que podemos dicir é que moitos dos obxectivos que vostedes mesmos incorporaron a esa norma, aínda a día de hoxe, no ano 2013, non se cumpriron. Non se cumpriron, e máis aló de non se cumplirse, redundan os seus argumentarios. Aquela mesma norma tiña unha exposición de motivos semellante, era aforrar, reducir costes, reducir consellerías, reducir cousas que xa están feitas e que hoxe volven a introducir na súa exposición de motivos. E mesmo aquela norma que tiña unha vocación importante, que serviu para nutrir importantes titulares de prensa, que era suprimir os entes chamados instrumentais, aquela mesma norma non solamente non os suprimiu, todo máis ou menos sigue igual, senón que ademais esa propia norma serviu para crear tres entes novos que acadan unha relevancia importantísima, particularmente a Axencia Galega de Innovación, a Antega e a Axencia Galega de Infraestructuras, que tampouco é menor, señor Rueda. Pero fíxese, desde logo nos valoramos como un fenómeno adverso esta creación de entes paralelos, eses que critican nos seus informes o Consello de Contas, e falo particularmente por un exemplo da Antega, que si ben é certo que no exercicio orzamentario aínda vixente acadaba un orzamento de 94,5 millóns de euros, fíxese a cantidade absolutamente relevante, si vostede fixera un seguimento dos contratos que se adxudican, hai absoluta opacidade sobre os mesmos. E se llevo a indicar, e insistirei, que neses contratos a dedo que se adxudican na propia Antega, no que ten que ver coa tecnoloxía, moitos deles van adxudicados a dedo, con importes relevantes, a unha familia moi importante deste país que está vencellada ao señor Romai Becaría. Non ten nada que ver, seguramente non, pero en todo caso, señor Rueda, desde logo, este non é o modelo que a Alternativa Galega de Esquerda defende. No orzamento que vostedes hoxe teñen, efectivamente, baixa un pouco a consignación orzamentaria, pero, aínda así, ten unha relevancia importante por enriba dos 78 millóns de euros. Ten unha deficiente técnica súbica tamén, no que acontece unha cuestión, supoño que é unha cuestión freudiana,
incorporar, non? Facer sinalar como unha persoa, a persoa que execute o contrato, como responsable de posibles consecuencias xurídicas, falo particularmente da presunción de laboralidade, efectivamente, cando vostedes está incorporando o texto, que hai moitos casos de estes nos que, como consecuencia, como froito da súa entidade paralela de privatización de servicios, efectivamente, moitas persoas entran pola porta de atrás na propia administración pública sin acudir aos mecanismos legalmente establecidos. Por non insistir en que non compartimos que o seu desideratum é efectivamente o artigo 11 da Lei de Contratos do Estado, que vostedes insisten, aínda que é innecesario, en formular. É certo que vostedes optan pola colaboración pública e privada, sabémoslo perfectamente, non está o señor Hernández diante, pero senón seguramente teríamos un bo exemplo do que quere facer o Partido Popular, e efectivamente mesmo o que queren facer con importes absolutamente elevadísimos. Por tanto, desde logo, é claro que esta é a súa, o seu modelo. Pero tamén, señor Rueda, elementos importantes. Nos non compartimos nin siquiera esas novas redaccións que se incorporan respecto á participación de Pemex con modalidades que vostedes en principio aparecen como con máis transparencia cando realmente van a quedar en nada. Vostedes din modificando a Lei de Contratos do Estado que no caso de pequenas empresas e demais poderán ou no expediente, aínda que non seña necesario, nos casos de non publicidade, pois que se pida unha oferta a tres empresas no caso de ser posible, senón non todo vai a quedar exactamente no mesmo sentido, ou mesmo tampouco compartimos esas insistencias que vostedes teñen no que atinxe a propia subcontratación de servicios. Curiosamente, vostede falaba da publicación de bens de altos cargos. Bueno, nos queremos criticar que vostedes, nunha das disposicións, neganse a publicar os IRPFs dos altos cargos da Xunta de Galicia, e quero tamén aproveitar para criticarle que, lonxe de aforrar, como están dicindo, nunha das súas disposicións, vostedes, en entes polos que optan, que son entes, esperemos que pequenos, duplican as funcións, particularmente crean a nova figura da Secretaría Xeral compatibilizada coa da Dirección Xeral. Pois unha de dúas, señor Rueda, eliminen unha das dúas. É certo que vostedes, diante das críticas dos sindicatos, incorporan unhas comisións de control para realmente, digamos, non deixar ao albur, non, das direccións destes entes paralelos pois unha xestión absolutamente opaca. Pero o problema é que esas mesmas comisións de control están dirixidas polo seu gabinete, polo Partido Popular, por tanto, transparencia ninguna. É unha mágoa que esta norma non aproveite para avanzar na transparencia dos contratos que se asinan no noso país. É dicir, pois, Alternativa Galega de Esquerda querría que, efectivamente, todos os contratos con todas as empresas, para evitar o que pasa coa financiación irregular do Partido Popular, as empresas estas que aparecen nos expediente de Bárcenas, saibamos a día de hoxe cales son os contratos, por que importes e por que materias. E aquí vamos a cuestión importante da norma. A norma ten un obxectivo fundamental, o dixen ao principio, nese marco do liberalismo, que é, efectivamente, seguir a privatizar servizos. A Alternativa Galega de Esquerda denuncia de maneira importante o que queren facer con a desaparición do IDE. Señor Rueda, non é unha cuestión de que se fusionen e que desaparece, e que cando vostedes na disposición de Radeira Primeira o que fan é dicir exactamente que suprimen os artigos 38 e 43 do Estatuto que regula as súas funcións, aínda que despois somatizaron, por eso dixe, nunha das enmendas presentadas polos sindicatos de clase, o certo e verdade é que o núcleo central fano desaparecer. Por tanto, é un organismo que é neutro e que, dende logo, dan malas noticias para o señor Feijo, vostedes rápidamente fano desaparecer. Igualmente, non compartimos que se misturen dúas competencias exclusivas do noso país, como é o Instituto Galego do Consumo, co Consello Galego de Competencia. Supoño que están castigando ao Consello Galego de Competencia despois do magnífico informe expedido respecto do sector lácteo no noso país. E non compartimos, señor Rueda, a pretensión de crear esta norma sin ser necesario, volve a optar por crear a Axencia, fíxense, en materia de docencia, formación, investigación, innovación e avaliación de tecnologías e servicios sanitarios. Señor Rueda, a propia memoria que justifica todo isto e os informes económicos falan de que a principal fonte de financiación destas axencias van a ser os patrocinios.
vai a ser, efectivamente, as máis privadas, o negocio privado, o que nos diga, sustancial, isto é a clave desta norma, en que imos a investir en investigación, en innovación e en tecnoloxía. E o que é máis grave, o que está denunciando a Plataforma de Sanidade Pública, é que vamos a transferir todos eses datos relevantísimos efectivamente ás máis privadas. Ao final, se investigamos o SIDA ou se investigamos o cancro ou o que seña, vai a depender das leis de mercado. Entenderá que non podemos compartir semellante cousa e do mesmo xeito que remato xa acontece coa Axencia Galega de Sangue e Tecidos. Tamén neste caso, frente a outras disposicións en outro tipo de organismos, prioriza a norma que se financiarán con transferencias casualmente tamén nestas dúas entidades grosas de importancia vitais para un país, para modernizarnos e para gañar en calidade de vida, pois efectivamente aquí a prioridade é que a financiación vai a ser por vía patrocinios privados. Señor Rueda, isto é facer negocio. Nos xa o sabíamos, pero para isto era mellor que retirasen o título preliminar xunto con os tres primeiros títulos da norma e foran a clave desta norma, que é seguir privatizando nunha axencia que vai a ser absolutamente opaca para a xestión ou para a ciudadanía deste país. E remato, e para indicarnos que van a refundir cinco textos normativos sin ni siquiera decirnos cales, non era necesario este esforzo legislativo. Moitas grazas. Gracias, señora.